vades a fartarvos este mes de verme por aquí, que este é o segundo día da semana, a segunda vez que estamos aquí en directo e ainda quedan moitísimas conversas máis, así que, bueno, espero que se vos faga moi ameno. Nada, moi boas a todas e a todos, benvidos a outro directo máis do Orgullo Galego. Este é a segunda charla deste primeiro bloque das segundas xornadas online do Orgullo Galego sobre Entroido de Galiza. Onte tivemos connosco a Martín do Entroido de Cobres, que nos falou deste entroido da provincia de Pontevedra, de todos os ritos que hai asociados a él. Mañá teremos connosco a Mónica para falar sobre o entroido de Sande, no concello de Cartelle. Vai ser moi interesante, porque aparte un entroido que está collendo cada ano máis folgos, vai ser a mesma hora que hoxe. E hoxe temos connosco unha vez máis o antropólogo Rafa Quintía, con quen vamos a falar sobre os ritos e os oficiantes do entroido. Vamos a falar, pois, sobre semellanzas entre distintas máscaras galegas e europeas, incluso sobre as diferencias que hai entre máscaras que son iguais no que na vestimenta, pero distintas nos ritos que realizan, non? Creo que vai ser moi interesante. Tamén para a xente que nos está a ver, que sabes o que é bastante, temos outras conversas con Rafa sobre os ritos e tradicións do tempo de defuntos, de San Xoán tamén, do Nadal, están todas subidas na nosa canle de YouTube. Penso que están todas tamén en ebooks, en formato podcast. E nada, animarvos, pois, que a xente que nos estades a seguir, nos vedes por primeira vez a seguirnos aquí en Twitch, para seguir medrando, animarvos tamén, pois, a suscribirvos, se vos gustan estas jornadas e o traballo que facemos, pois a suscribirvos na nosa página web orgullogalego.gal, apoiarnos aí para poder seguir facendo este contido, e nada máis. Estou vendo por aquí a ver se lle dou paso a Rafa. E bueno, eu recomendo a conversa de onte. Eu creo que foron 40 minutos máis ou menos, pero que serviu moito para poder coñecer un entroido que é dos máis importantes e dos que mellor se conservan de todo o entroido galego, incluso dos entroidos europeos, como é o entroido de Cobres, que ademais está fora dese circuito de entroidos que hai na provincia de Ourense, pero que, bueno, eu creo que merece moitísimo a pena. Logo, tamén, bueno, comentar que este é o primeiro bloque. Sabedes que, bueno, se viste xa o cartaz, está estruturado en distintos bloques. O bloque 2 vai ser a semana que ven. Vamos a ter connosco a Lidia Mariño, vai estar tamén o entroido de Maceda. Vamos a ter, aquí máis temos, porque temos tantos que xa non me lembro. Bueno, van a estar tamén da Mascarada Ibérica e moitísimo máis. Pero, bueno, eso podemos falalo logo. Voulle dar paso a Rafa xa que está aquí. Aí estamos. Moi boas. Hola, que tal? Estaba vendo aquí, vamos a ver se coloco, que estou con dos ordenadores e cústame un pouco, ainda non estou acostumado a isto de multipantalla e todo iso. Bueno, nada, eso, benvido unha vez máis. Eu creo que xa é a cuarta despois de falar de defuntos do Nadal e tamén de San Xoán. Entón, hoxe vamos a debullar un pouquiño, pois, o que hai aí detrás do entroido. O primeiro que te quería preguntar é por se houbera alguén que non coñecera, bueno, que non coñeza moi a fondo todo o que xa agocha detrás do entroido, e sobre todo para explicar un pouco máis o título de hoxe, que é Ritos e Oficiantes do Entroido, preguntarche quen son os oficiantes. Vale, bueno, antes de nada, moitas grazas por convidarme outra vez máis aquí a este foro, o noso foro, non? De todos estes temas de interés para o noso povo. Sois un referente e nada, bueno, agradecido e boas noites a todo o mundo que nos este escoitando. Utilizamos o termo oficiantes, a min gusta utilizar o termo oficiantes, non por casualidade, senón para marcar e recalcar que o entroido é un rito.
e os ritos son executados por persoas especializadas na execución do rito, que coñecen a execución do rito, e son os oficiantes. Son aquelas persoas encargadas de oficiar o rito, igual que un sacerdote encargado de oficiar unha misa, non? Que é un ritual, neste caso cristiano, pois determinadas personaxes que participan no entroido son os responsables de oficiar, non? E, por lo tanto, cada un ten o seu rol e todos os que participamos, ou todas as que participamos no entroido, pois cumplimos o noso cometido, o noso rol, pero hai uns seres, chamámoslle seres, porque non son persoas, son no senso literal, senón que son seres, porque a través da máscara e do traxe transfórmanse, pois eses seres son os responsables de oficiar o gran rito do entroido. Por eso, a mí me gusta utilizar, en vez de, non sei, disfrazados, que non máis disfrazados, máscaras, este tipo de cuestións así máis xenéricas, oficiantes. E, bueno, aí respondes a un pouquiño a pregunta que te tiña para despois, que cal é o papel xeral dos oficiantes. Digamos que, claro, son a figura principal, non? É a figura principal, non? A min gustame moitas veces poñer símiles que se podan entender, pois, por exemplo, un símil sacado dos ritos ou da religión católica, porque é algo que todo mundo entende, que todo mundo viviu, obviamente pola componente que existe na cultura, non? A componente do cristianismo, e porque é algo que se considera, digamos, ritual, sagrado, e leva implícito certo respeto, non? Entón, a mí me gusta equiparalo a esas cousas para que se vexa tamén a importancia, non? E do que estamos a falar. Pois, se nunha misa hai un sacerdote encargado, non, de oficiar o rito, hai un sacristán, forma parte do rito, ten outro papel, está o campaneiro, ten outro papel, o que toca o órgano, o que pasa o cepillo, os devotos que acuden, cada un de todas esas persoas que participan do rito ten o seu papel, o seu rol e sabe o que ten que facer. Pois o entroido funciona un pouco igual. Hai moitos personaxes, non o mesmo a xente que vai ver, a xente que participa disfrazada, que a xente que participa vestida, non é o mesmo comportamento de determinada máscara que o comportamento pois dun cabalo, bueno, unha mascarada de cabalo, ou dunha mula, ou dun touro, dunha vaca, é dicir, estes seres máis teriantrópicos ou zoomorfos. Entón, cada un ten o seu papel na execución do rito e está perfectamente establecido o que pode facer cada un e o que ten que facer cada un. Ti tes falado sobre as semellanzas que hai entre distintas mascaradas que hai ao longo do continente europeo, non? Eu quería preguntarte cal é o contexto no que se enmarcan e que puntos en común hai no conxunto das distintas mascaradas do continente europeo. Pois o primeiro é enmarcalo nese contexto europeo, non? O entroido, poderíamos despois, me imagino, se queres, falamos de enmarcalo no contexto cronolóxico do tempo, non? Pero hai que entender que o entroido e todo este mundo das mascaradas de invernía é un fenómeno cultural común a gran parte de Europa, non? Non digo a toda Europa, porque hoxe en día en determinados lugares pois foranse perdendo certas tradicións, nós temos a sorte de conservar viva moito deste legado cultural, non? E cando falo de Europa, hai que considerar a Europa non nos termos, digamos, políticos que consideramos hoxe, senón en termos culturais. Que quero decir? Que os lindeiros culturais de Europa tamén participan deste fenómeno. E refírome, por exemplo, a Irak, por exemplo, onde hai mascaradas similares, ou refírome ao norte de África, onde dentro da cultura amasí existen mascaradas similares, si ben, en vez de estar condicionadas, digamos, ou teóricamente condicionadas ao calendario cristián, a Cuaresma, aí está condicionado polo calendario musulmán, porque obviamente o norte de África, pues, a nivel histórico, foi conquistado polos árabes, introducindo a religión musulmana, e eso, ¿no?, pues, mestúrase coas propias crenzas. Entón, eles fano non ao final da invernía, senón ao comezo da invernía, despois do Ramadán. Pero o comportamento, as pautas, as dinámicas, incluso a propia estrutura do rito, é similar en todos estes lugares de Europa, ata tal punto que incluso coinciden os nomes dos oficiantes, que eso é algo que normalmente non reparamos,
pero algo moi significativo, porque se o que se fai é o mesmo, se os significados que se lle dan son similares, aínda que logo en cada lugar, pois sabemos que temos interpretacións locais porque forma parte da propia construción da identidade de cada grupo, non? Social, non? Porque é importante, o Entroido é importante para a identidade local, entón cada un intenta darlle a súa propia explicación. Pero se coinciden, como digo, coinciden no tempo, coinciden nos significados, coinciden nos personaxes, coinciden incluso nos nomes, porque estamos falando dun mesmo contexto cultural, e un contexto cultural tan extendido por Europa, con similitudes tan extremas, nos retrotrae a un período histórico moi primitivo, donde, digamos que a diversidade cultural que se produce hoxe en día, pues non era tal, non? E xa digo, é curioso, porque o Joaldún, por exemplo, de Navarra, significa chocalleiro. Pero os zarramancos de Cantabria significa o que leva as campaíñas, non? Cando falamos, non sei, do zamarrón, ou cando falamos de os de branco, por exemplo, na nosa tradición hai unhas personaxes que son os de branco ou as de branco, non? Que teñen que ver con estos de bonito. Pois na zona de Austria chamanlle Die Weiße, que significa os de branco, en alemán, non? E se falas do vello, o vello do Entroido, a vella do Entroido, pero o vello do Entroido é de Alte, por exemplo, en Austria, ou o Fleckli. O Fleckli significa o farrapeiro, que o farrampón, o que vai vestido con farrapos, non? Entón, os termos son comuns. Incluso esta mascarada que vos cito do norte de África, da cultura masigra, da cultura berber, leva por nome o Bilmauen, e vai vestido con pelicas de cordeiro, e significa peliqueiro. E vai con chocas, vai cunha vara para fustigar e vai acompañado dun fulión de casa en casa, non? Entón, é moi significativo que coincidan incluso esos hasta os nomes. Incluso a pauta cultural de que gran parte destes grupos de mascarados, de oficiantes, tradicionalmente, eran confrarías, así se chaman en algúns lugares, de mozos solteiros. Isto é igual en Bulgaria, no norte de Portugal ou en zonas de Galicia. Ou incluso ritos como o que chamamos arada ritual, ir de o torreiro da aldea veciña, facer quearas cunha xogada de bois, como apropiarse do territorio veciño, fanse, por exemplo, fan os cuqueris en Bulgaria, por exemplo. E algo que me viña agora a mente é que, claro, dúas cuestións. Por unha parte, estas semellanzas culturais, e xa saíndome un intre deste tema, quero dicir, tamén son comuns a outros ciclos e festividades do ano, non? Quero dicir, o San Xoán, o tal, quero dicir, eso quizáis ten que ver, pois, que ao final, non sei que explicación lle das ti, que o continente europeo non é tan grande, as culturas estiveron en comunicación, non, permanente, ou, quero dicir, que explicación lle pode dar a que teñamos esas semellanzas, eso, pois, mesmamente no entroido galego, con entroidos en Bulgaria, por exemplo. Digamos que similitudes culturais non prodúcense con todas as culturas do mundo. Temos similitudes incluso con povos de Papúa Nova Guinea, non? As similitudes culturais deben ser moitas cousas. Unha pode ser simplemente que temos as mesmas capacidades cognitivas, temos o mesmo cerebro aquí no Amazonas ou no Tirol, e a veces as solucións culturais e as creacións simbólicas son as mesmas ante determinados fenómenos que intentamos explicar en nas diferentes latitudes. E creamos mitos comuns tamén, simplemente porque partimos dunha ferramenta común da nosa capacidade de simbolizar, non? Xa sen entrar en explicacións de carácter psicoanalítico, que é o junguiano, que sería máis complexo, pero pódense dar esas similitudes simplemente porque somos os mesmos seres humanos e a veces, igual que creamos solucións adaptativas ao medio, en medios similares creamos solucións similares e en moitos lugares o medio condiciona tamén, ¿no?, o desarrollo cultural, pois pódense dar similitudes por eso. Pódense dar similitudes por difusión, ¿no? Es decir, nace en un sitio e por contacto cultural difúndese. E pódense dar similitudes por un tronco común, como pasa coas linguas. As linguas romances parécense, o galego parécese o francés, ou o catalán, ou o italiano, porque hai un tronco común, ¿no? Máis alá dos sustratos posteriores.
E eu creo que no Entroido o que pasa é eso, que hai un tronco común. Moi antigo. É dicir, un momento, Europa é unha aldea, eu digo sempre que é unha aldea, un territorio moi pequeno, ¿no? Sacando a Confederación Rusa, claro, o que é a Europa máis occidental a nivel xeográfico é moi pequeno, ¿no? Se un pon o mapa de Chile, ¿no? Xa teño comentado outras veces, en riba de Europa, pois vai dende Cabo Norte ata o deserto do Sáhara, ¿no? O mesmo se superpós o mapa de Perú sobre o mapa de Europa, sorprendería, non? O que ocupa, porque as proxeccións dos mapas non se corresponden exactamente ás dimensións dos países. Hai algúns, por cuestións eurocentristas e etnocentristas, que nos representamos máis grandes do que somos, non? A nivel xeográfico. Entón, é normal que haxa similitudes, que haxa contactos. Houbo contactos ao longo dende a prehistoria, sabémoslo ben, en toda a cornisa atlántica, o mar sempre foi tamén un lugar, non? Unha vía de comunicación. Entón, cando as poblacións eran menores, había menos diversidade cultural, Europa era un lugar tamén menos habitado, en menos territorios de Europa estaban habitados, pois é normal que houvese moito máis paralelos, non? Entón, eu creo que esas similitudes veñen precisamente de un sustrato ideolóxico común, dun corpus, non? Ideolóxico común que en cada lugar pois foi adoptando as súas particularidades, porque a veces tendemos a explicalo sempre a través da teoría difusionista, non? Pois hemos escoitado, pois isto realmente sí, hai prácticas do Entroido das mascaradas que se parecen ás Lupercais, ás Matronais, o que queramos, pero é que Escandinavia non foi romanizada e teñen as mesmas festas, non? Ou son de origen cristián, bueno, pero que hai outros lugares que non son cristianos, ou que o cristianismo chegou no século XI ou século XII, por exemplo, Escandinavia, e temos referencias ás prácticas das mascaradas no século VII. Entón, eu creo que se debe precisamente a esas similitudes, a un pasado común e a unha cosmovisión ou unha ideoloxía común que poseíamos pois, a maior parte dos povos que habitábamos o que hoxe é Europa e ese sustrato coas transformacións correspondientes do paso do ano, dos séculos, dos cambios culturais, foi derivando pois, nesto que hoxe coñecemos como mascaradas de inverno ou ou Entroido, non? Carnavais, según as zonas, non? Pero hai como un tronco, para min hai un tronco común, como vemos a nivel lingüístico, por exemplo. Claro. E que ademais, bueno, o que este Entroido, este ciclo que xa comezou hai tempo, precisamente o que quero dicir é que non é ese ciclo non se axusta xusto a, digamos, hai sábado, domingo, lunes e martes Entroido, aí chega o Entroido e todo o que hai antes non é Entroido, quero dicir, hai máscaras que realmente saen xa no mes de xaneiro, entón é algo máis amplo, quizáis que o que temos agora reducido uns días, non? Sí, de feito, hai xente que argumenta que o Entroido unha cousa e as mascaradas de inverno son outras. Eu, cando o significado, o que se fai e o comportamento mesmo, entendo que é o mesmo, non? O que forman parte dun mesmo corpus, digamos, non? Hai quen argumenta isto pois, para justificar que como eses días que acabas de decir, os días gordos, martes, luns, domingo e sábado, se fixan en base a Coresma, Semana Santa, Coresma, mércoles de cinza, e marcan os días, é dicir, que veñen condicionados de alguna maneira polo calendario cristián, pois que eso é cristián. Non? Eu non estou de acordo, non? Para nada, nesa afirmación, porque o primeiro que hai que entender para min é que o Entroido é a última das mascaradas do ciclo da invernía. Unha serie de fenómenos, de ritos que comezan no inverno, non no inverno solar do solsticio de inverno, sino na percepción do inverno dende unha perspectiva de calendarios agrarios. As últimas colleitas do ano, na nosa latitude, é a castaña e o viño novo. Castaña, cando se fan os magostos? San Martiño, defuntos. Ciclo de defuntos, o viño novo tamén. Entón, as mascaradas realmente empezan no momento de defuntos, na festa de defuntos, no ciclo de defuntos. Eso en moitos lugares de Europa está claro. Está claro porque ainda se conservaban mascaradas en defuntos. Pero incluso na nosa tradición hai reminiscencias desas mascaradas, porque
todos sabemos que no magosto, unha vez que acaba o magosto as castañas, o que fase emborrallar a cara, pintarte, transformarte para volver á aldea e crear en algún sitio, bueno, así, un pouco de caos, non? É unha forma de enmascararse, unha forma de transformarse. No noso país fase moito máis latente a partir do Nadal, do ciclo de Nadal. Hai lugares onde xa empezan incluso co solsticio, noutros en Noiteboa, pero sobre todo a partir do día 1 na noso país é máis explícito. Gran parte destas mascaradas europeas cíñense a eses primeiros días de xaneiro e algúns, pois, dende o 24, non? Entón, aí xa están saindo os bandos de enmascarados, as mesmas máscaras, cos mesmos nomes, cos mesmos comportamentos, sobre todo os ritos de cuestación, que é a clave. Nalgúns lugares europeos esas mascaradas aparecen hibridadas con aditivos, con componentes de carácter cristiano, e acompañando os santos aparecen máscaras convertidas en demos. Eso é unha cristianización, eso é unha adaptación do rito, non? Igual que no Corpus vamos a ver máscaras que son típicas do Entroido comportándose como no Entroido. Máscaras punitivas, máscaras que abren o paso da procesión en vez do folión, con comportamentos similares e asociadas ou reinterpretadas, reescritas como formas do demo. Entón, todo nese ciclo de inverno aparecen estas mascaradas. En Galicia non se reduce a eses 4 días, non é certo. Temos a idea de, verdad, polo San Antón sai o cigarrón, refrán. Zonas da Península Ibérica, en San Blas, los diablos verás, saen enmascarados en forma de diablo nos ambrais, non? E incluso moitos dos folións das zonas de Viana, de Tribes, Viana, Manzaneda, Vilariño, sobre todo, non? Esa zona xa empezan a sair en xaneiro, de forma espontánea. E máis, hai un refrán galego, que eu recollino dun bo amigo, un gran amante do Entroido, de Xosé Seixas, que yo contaba o pai, que decía: lúa de xaneiro, fenicida de todo, primeiro martes de Entroido. Quer decir que na sabiduría popular, no saber popular, xa medían, calculaban o Entroido desde as lúas de xaneiro. Claro, un pode decir, sí, tamén a Coresma, que depende da Semana Santa mídese por un calendario lunar. Pero a xente xa, de forma instintiva, non instintiva, sino de forma cultural, xa sabe cando teñen que empezar a sair. E non fan unha separación entre as visitas que se fan en febreiro ou que se fan en xaneiro, as saídas do folión ou correr o Entroido, do que o Entroido. Forma parte do mesmo fenómeno. E incluso tamén, bueno, enlazo, non? Que a partir das 11 da noite o día 1 xa se escoitan as chocas, claro. Que é habitual, ademais. É que hai un tema moi interesante que se daba en moitos lugares de Galicia. Eu estudei na Terra Chá, sobre todo no Concello de Xermade. Ali chamábanlle a borear. É dicir, a partir de xaneiro xa empeza esa pulsión, sobre todo a partir de xaneiro aquí, de execución deste rito. E entón é moi habitual empezar a anunciar con tempo. A borear é tocar os cornos. Entón, polas noites empezábanse a tocar os cornos, cornas, buguinas. Entón, nunha aldea escoitaban e replicaban. E iso durante os días previos do Entroido. Por exemplo, na zona de Pontevedra, como ben recolleu o meu compañeiro Anxo Rosales, cando estudou o Entroido da parroquia de Marcón, xa a partir do San Antón saían a tocar as buguinas, a anunciar o Entroido. Eso ten que ver co anuncio das fechas, das datas liminais, as datas que supón o final dun ciclo e o comezo do outro. Porque noutros lugares de Europa tócanse os cornos o día 1 de xaneiro. E en lugares de Galicia, no Corel, anuncias a chegada do ano tocando os cornos. Claro. Entón, é moi importante ter en conta o carácter simbólico de determinadas datas do ano que teñen ese carácter de, nos chamamos datas liminais, datas, para que entenda a xente, datas fronteiras, datas que supoñen o final dun ciclo e o comezo do outro, porque todas esas datas que teñen ese carácter simbólico van asociadas a un paquete ritual que se repite constantemente. Por eso a veces non entendemos porque determinada práctica, pois como roubar cancelas ou roubar os carros, nun lugar de Galicia se fai na noite de defuntos, noutros lugares se fai o día 1 de xaneiro, en fin de ano,
noutros lugares se fai en San Xoán e noutros lugares se fai no Entroido, porque todas esas datas teñen ese mesmo carácter e, polo tanto, levan implícito unha práctica ritual coherente co que significa para ese pobo esa data, que chamamos liminal por ese momento de final e comezo un ciclo que se exterioriza, que se teatraliza a través dos ritos de caos. Claro. Hai un tema moi interesante que tes falado tamén moitas veces e que me gustaría que faláramos hoxe, e é que temos, digamos, máscaras aquí en Galicia mesmo, máscaras similares, son iguais, pero con ritos que realizan ritos distintos, e logo máscaras que son distintas que realizan ritos semellantes. Por exemplo, que a priori vemos e visten igual ou moi semellante. Os peliqueiros e Laza, Campo de Cerros, Arreaus, os cigarróns, de Verín, os Felos e Maceda, quero dicir, podemos velos e parecen iguais, pero os ritos son, bueno, o que fan é completamente distinto, non? Eso que dis é moi importante, e a min eu sempre quero recalcalo, non? O importante do Entroido, claro, a estética é importante sempre, non? Pero como xa se perdeu parte da estrutura mítica que está detrás deste rito do Entroido, perdemos o significado de moitas máscaras. Pero si sabemos o que fan e sabemos moitas das funcións do rito. Entón, o importante do Entroido é o que se fai, máis alá de como se viste. Que quero decir? Que máscaras que estéticamente son moi similares están representando a seres, a oficiantes diferentes, porque o que fan é diferente. E o contrario, máscaras, non? Que son estéticamente moi diferentes, son o mesmo personaxe ou cumpren o mesmo rol porque fan o mesmo. É dicir, estéticamente poden ser moi dispares, pero as dúas son máscaras punitivas, porque a súa función é esa, non? Poñamos un exemplo. Sempre, se eu poño aquí un gaiteiro galego, un gaiteiro escocés, un gaiteiro asturiano e un gaiteiro búlgaro, e pregunto que hai aí, todo o mundo vai decir, entendo, que é un gaiteiro. Eu pregunto, por qué? Por dúas cousas. Porque leva un atributo característico que é un instrumento musical, que é a gaita, e porque toca a gaita. Como toca a gaita, leva unha gaita, é un gaiteiro. Pero se estéticamente son totalmente diferentes. Un leva monteira, outro leva unha saya, pero sabemos que é un gaiteiro polo que fai. Ben, pois o felo, estéticamente, é parecido ao cigarrón, ou ao peliqueiro, ou ao zaramanculleiro. Vale, obviamente, uns levan medias, pero para un profano estéticamente é indudable que son moi similares, teñen máscaras, con mitras, tal. Pero son totalmente diferentes no que fan. Son seres totalmente diferentes. O felo é como un espírito burlesco, é como entra nas aldeas, crea o caos, vale coa xente, engancha. O cigarrón, o peliqueiro, o seu comportamento é outro, absolutamente diferente. Unha máscara de Manzaneda, unha máscara xiróvaga, chamo eu, porque xiran, non? Como os derviches, unha máscara xiróvaga de Manzaneda, estéticamente parécese a un felo de Esgos. Como fixade, a máscara é diferente. Bueno, as máscaras non levan, hoxe en día non levan máscara, levan un gorro de carácter cónico ou apuntado, non? Como unha coroa dos mallos, pero parécense moito porque levan camisa de home, gravata, pano cruzado, levan unha sorte de naguas, de prendas de muller, levan, bueno, unhas botas, as máscaras levan uns legues, non? Unhas polainas de coiro típicas de andar pola serra, pero se os ves son moi similares, non? Pero o seu comportamento é totalmente diferente, porque a máscara é encargada de abrir o paso do fulión arrastrando coa súa voráxine da súa danza rotacional, que é algo increíble, e os felos de Esgos, que van na comitiva nos bandos polas aldeas, son os encargados de traspasar os límites, de entrar nos currais a coller a galiñas, de entrar nas casas a coller os chourizos. Vale? Son os encargados de traspasar os límites, porque o Entroido un momento, non é, eso falaremos despois, me imagino, de leyes do Entroido, pero é un momento onde se produce
o traspaso de determinados límites, non? Pero, en cambio, se ti vas ao entroido, non sei, de Vilaboa, as madamas e os galáns, dentro do bando estaban os vellos do entroido. Os vellos do entroido, que tradicionalmente eran casados novos, non eran mozos solteiros, porque os mozos solteiros estaban limitados a madamas e galáns antes, non? A sociedade cambia, a cultura cambia e vamos adaptándonos, non? Pois eses vellos que velaban pola vigilancia, protexían as madamas, sobre todo, e os galáns, eran os que tiñan a potestade de traspasar os límites da propiedade e entrar nas casas. O sea, personaxes con nomes diferentes, estéticamente diferentes e facendo o mesmo. Entón, o importante, e isto é algo que hai que ter moi en conta cando se fan procesos de recuperación, é non quedarse fascinado pola estética, a obsesión de ter unha máscara diferente e saber que é o que fan. Porque recuperar a estética dunha máscara sin saber o que fai non sirve para nada, non ser que a quera recuperar para clonala e pola desfilar nun desfile. Claro. Pero entón non está executando o rito. Sí. No, aparte, hai un tema que, claro, ti ves un felo ou ves un peliqueiro de laza, é certo que, bueno, no calzado pode variar alguna cousa e tal, pero, claro, o que representa o felo Maceda e o que representa o peliqueiro en laza, o papel que teñen incluso é radicalmente distinto. Incluso vale. O peliqueiro en laza é unha... Bueno, os outros tamén, non? Pero parecía algo moi intocable, moi serio, que impón moitísimo, non? Sin embargo, outro é como moi... fai trasnadas con... É como un trasno, non? Eu lembro que hai uns anos ali en Maceda, a xente maior dicía son como uns trasnos, son os trasnos que veñen no entroido. Claro, e abrazan a xente, bailan, se agarran, podelos tocar. Sí. Producen sonidos, cousa que non fai o peliqueiro, por exemplo. Sí. É dicir, pero dáse conta que teñen un comportamento totalmente reglado. Claro. É dicir, esta idea que hai de que o entroido é o mundo ao revés, donde vale todo, non ten ningún sentido. A pouco que estudes en profundidade o entroido, daste conta que, bueno, xa falaremos logo deso, se queres, pero que é unha festa ritual con moitas normas, con do que se pode e o que non se pode facer. Sí, por eso quería preguntarche sobre iso, podemos metela agora xa, eso que ti sempre falas eso, e así, non, de que os entroidos están estruturados, hai uns ritos moi concretos, digamos que está completamente reglado, non? Outra cousa é xa, pois, digamos, pois, certa picaresca, certas cuestións que hai en entroidos moi concretos, pero digamos que os ritos que hai en cada entroido, eso todo está moi estructurado, e hai unha comunidade que o realiza. Hasta a sátira está estruturada. Cando, como e en que forma. Hasta os ritos de caos están estructurados. É dicir, eu non podo collerche o coche e roubarcho, pero podo quitarche unha cancela de sitio, atrancarche un camiño, botarche taparche a chaminea para que te sae o fumo e veña. É dicir, non é o momento en que vale todo e o mundo ao revés. É o momento no que impera ou que se impón unha nova normatividade diferente a que impera no resto do tempo. Claro. Ese é o matiz. Ti non podes coller e meterte diante dun boteiro e abrazalo e tal, non. Non podes facer eso. E o boteiro non pode ir cantando. Non vai cantando. Saben perfectamente o que teñen que facer e ti sabes o que podes ou non. Podes traspasar límites. Perfecto. Mira, podemos traspasar os límites da propiedade. Entrar nas casas, a xente mexabanlle no caldo, quitabanlle o lacón do cocido e metían unha zoca, pero non lle roubaban os cartos. Entendes? Podemos traspasar os límites da nosa comunidade e entrar na aldea veciña e deixarlle un moneco, un entrudio cheo de versos satíricos. Pero non lle vamos queimar o pueblo, o sea, hasta os enfrontamentos están ritualizados, o que se pode. Podemos traspasar os límites do xénero. Tradicionalmente binario. E os homes vestirse, mulleres, travestirse. Hai un travestismo sagrado tamén, importante, nas tradicións xa antiguas, non? Ou as mulleres de homes. Podemos traspasar os límites da humanidade e convertirnos en animais.
estética en certos comportamentos, da moral. Podemos ser obscenos, podemos decir barbaridades, incluso en determinados momentos, seguro que a libertinaxe, digamos, sexual, o sea, as constricións sociais sobre a sexualidade, como hoxe en día sigue pasando tamén en determinados aspectos, abríanse. Pero non pode facer todo o que che dá gana, obviamente. Claro. Pode facer cousas que non pode facer noutro tempo. Isto ten que ver coa función tamén do entroido como válvula de liberación social, como mecanismo de catarse colectiva, e isto entronca co sentido de regeneración tamén, non? E Claro. con ese sentido de escenificar o caos previo á nova orden que marca pois ese final do ciclo. Neste caso, a expulsión do inverno e a chegada da primavera, a chegada do tempo donde a terra empeza a producir, o tempo donde o tecido social se reactiva, porque xa empezas a traballar fora, xa deixas de estar metido na casa, empezan as festas, é dicir, hai unha renovación non só da natureza, senón do tecido social. Por eso no inverno era o tempo tradicional de facer serán, ruada, fiadeiros, porque era un momento moi limitado para a socialización, porque non había traballo comunal, non había traballo fora da casa, os días eran curtos, facía frío, non había labores máis saladas domésticas, non había festas do verán, entón facía falta tamén crear eses espazos, non, de encontro. Entón, o entroido marca ese final dese ciclo e a regeneración en todos os sentidos, non? Claro. Nada, aparte sobre o que comentas as normas e todo, incluso eso, claro, coas propias máscaras, non? Eu que insisto moito cos peliqueiros, claro, ti se vas a Laza, tens que saber que como te metas no medio dun grupo de peliqueiros ou toques a vaiche caer unha boa, incluso, bueno, en Vigo, co propio merdeiro. O merdeiro tamén é moi trasno, pero como ti vayas e lle fagas algo, inda que sexa de coña, vas a telos en riba todo o día, non? Quero dicir, está nese sentido reglado e que, bueno, é certo que a día de hoxe nestes entroidos que se masifican máis hai en ocasións que se asisten a eles sin saber cales son as normas que rixen ali, non? Claro. Hai unhas normas e un ten que coñecer as normas sempre que acude a calquer evento e sobre todo cando é un rito, porque o rito supón unha serie de comportamentos pautados, non? Socialmente aceptados e repetidos no tempo. Poñamos outra vez o exemplo da misa. Sí. A ninguén se lle ocurre cando, non sei, o sacerdote está facendo a consagración, non? Co cáliz alzado, e a hostia de subir ali e decir, dame un trago e collerlle a copa. Claro. Non, porque eso non se pode facer. Todo o mundo entende que hai unhas normas e se estás aí non estás cantando, tocando a guitarra, estás o que estás. Pois o entroido ten unha serie de normas tamén que son necesarias para que o rito se leve a cabo. Entón, ti non podes agarrar a un peliqueiro. Claro. Ti non podes... O que pasa é que a xente confunde. Por eso que se transmite constantemente, incluso en folletos turísticos, eso, el momento donde vale todo. E eso a xente confunde, pensa que isto é un cachondeo. E eu sempre digo que o entroido é algo moi serio. Hai momentos lúdicos, hai espacio para sátira, para diversión, por suposto, porque ten un carácter tamén festivo. Pero hai momentos solemnes. Te imagínate que estás na pedida de permiso dun fulión para entrar na aldea veciña e empezas a cantar la Macarena. É que para correr tapaos. É un momento sagrado, donde a xente chora de emoción. Non é unha broma. Entón, tens que coñecer as normas. E depois, eso, por non coñecer e por pensar que ti tes as mesmas capacidades e as mesmas licencias que ten o oficiante. E non é así. El pode facer, ou ela, ese rito, porque está imbuído dese poder social que lle dá a comunidade e o traxe que leva, os atributos que leva e o seu comportamento pautado que executa. Pero ti non. Ti non podes subir ao escenario, collerlle o micro a un cantante. Pode facer e veñen os seguratas e te sacan, obviamente. Pois isto é o mesmo. Ti non podes facer eso. Non lle podes coller a zamarra ou a tralla a un cigarrón ou tal, ahora vou eu, ou a monca a un boteiro e porte ti, ou non sei,
ou decirle ao troteiro, dame pa aquí o pau que vou eu a faldrear. Pero que é isto? Claro. Entón, a xente, se vai, ten que entender que hai uns comportamentos que hai que respetar. Totalmente de acordo. Entrando nun tema moi interesante que tamén tes falado sobre isto noutras xornadas, vou intentar fusionalo nunha pregunta e é que, bueno, é certo que isto dá para falar moito, pero bueno, facerlle un percorrido moi rápido por enriba. Ten que ver cos ritos que atopamos nas mascaradas, algo xa tes falado antes, que falas como de cuestación, reafirmación dos límites da comunidade, de caos, de inversión, guerra de sexo, rivalidade, censuradores, comensalidade, e logo tamén falas sobre un papel moi importante dentro destes ritos do lume e do son, non? Entón, que nos podes contar con isto? Toquei moito, pero bueno. Claro, dentro do que é a festa do Entroido hai diferentes comportamentos, como dixemos, e hai diferentes ritos que teñen funcións concretas, non? As cousas non se fan por casualidade, teñen un significado cultural. Outra cousa que hoxe en día, por cambio social, por paso dos anos, non saibamos por que facemos as cousas e facémolas por tradición. Se chama por tradición porque sempre foi así, que é o que recordan os teus avós e aboas, non? Eso é o sempre, ou por costume, non? Porque hai que facelo, Pero claro, o noso papel neste caso, antropólogos e as antropólogas é interpretar, non? A cultura. Entón, hai unha serie de prácticas rituais e cada unha ten unha función. As reafirmacións do límite, maioritariamente os entroidos, saen na súa aldea ou na súa parroquia. Lugares onde funciona máis a ordenación territorial identitaria de parroquia é a parroquia. E non entras normalmente na parroquia veciña no ser igual un día concreto ou dunha forma pautada. Non? E moitas veces, pois, sitios que funcionan máis por aldea, o pueblo, é os lindes. Por que? Eso non é casual. Ti estás percorrendo, a cuestación fala dentro da tua comunidade. Cando levas o entroido, que significa todo eso positivo, esa forza rexenerativa, non todos os monecos de entroido significan o mesmo, eso é importante tamén, estás levando algo positivo, estás levando esa alegría, estás levando esa forza, esa regeneración, de casa en casa a toda a aldea. Eso é algo benéfico. Por eso, moitos lugares, aquí, en Europa e no norte de África, incluso consideran que a visita dese bando otorga sorte, bonanza e fertilidade a casa. E a fertilidade nas sociedades agrarias era moi importante, porque era a base da subsistencia, non? Entón, ti estás reafirmando os límites da tua comunidade con ese comportamento. De igual xeito que nunha romería, o domingo, despois da misa maior, sácase a procesión. E que fai a procesión? Reafirma os límites sagrados do santuario. Sai da igrexa, chega ao cruceiro, dá a volta e reafirma, resacraliza o espazo do santuario. Estas comitivas, de alguma maneira, reafirman os límites da súa comunidade. Nas visitas dos folións non se pode entrar na aldea sin autorización dos veciños que reciben. Eso é un principio básico, porque as fronteiras son sagradas. Por eso os marcos na nosa cultura son sagrados, non? Claro. Entón, chegas ao linde, pides permiso, danche permiso e dinche hasta onde podes ir e vas, non? Reafirmando. Entón, hai ritos de reafirmación da comunidade. É tan importante eso que cando hai boa relación coa aldea veciña ou a parroquia, podes entrar a facerlle unha visita, porque se considera algo positivo. Pero se non tes boa relación e traspasas os límites, é unha provocación. E entón aí entran os ritos de confrontación. É dicir, toda comunidade, todo grupo humano ten tensións inter e intra. Hai tensións dentro do propio grupo humano e hai tensións coas comunidades veciñas. Eso sabémoslo ben en Galicia. O sea, non hai comunidade de montes que non teña litixios coa comunidade de montes de al lado, polos lindes. Entón, sempre hai tensións cos barrios. Hai tensións hoxe en día entre as cidades. Imagínate, pois eso, dende que villan os mozos a bailar coas mozas, sempre houve tensións entre as comunidades veciñas. E hai tensións dentro da propia aldea, da propia comunidade. O entroido ten unha serie de ritos perfectamente
estandarizados, creados de mecanismos sociais para canalizar esas tensións dunha forma non violenta, a través dun xogo. É como o fútbol. É mellor xogar un partido e non lanzarnos bombas, non? Claro. Unha forma de canalizar esa tensión. Pois, en vez de entrar á aldea veciña a pegarnos de paus, facemos un atranque e nos vamos ao borde da aldea e facemos un enfrontamento en verso, como os xenerais do Ulla. Que vayan vestidos con roupas napoleónicas non quere decir que os ritos de enfrontamento non sexa algo moi antigo e moi anterior aos ritos ás guerras napoleónicas, non? Non confundamos a forma co fondo. Entón, esos mecanismos sirven para canalizar esas tensións e darlle saída. Igual que hai mecanismos dentro da propia comunidade. E ten que ver cos ritos parodísticos, de escarnio, de sátira. Un momento no que eu podo criticar os meus veciños, sin que supoña que estemos enfadados o resto do ano, ou que non nos falemos ou que acabemos dándonos cosacho na cabeza. Podo criticar as autoridades nese momento. Para as autoridades é unha licencia que lle dan ao pobo para que se desafogue e logo todo siga igual. Sí. Pero hai a crítica social aos veciños, tal, e iso, nos rimos todos xuntos e mañán toca a ti e non pasa nada. E xa nos relaxamos. Metemos yo o entruido cos versos e todas estas cousas. E logo hai os ritos de xestión das tensións intersexuais, os ritos, os combates entre xénero. Xoves de comadres, xoves de compadres, facemos un lardeiro, facemos unha lardeira, escondémolo, roubámoslo. Sirve para canalizar tamén esas tensións, neste caso, que se producían entre homes e mulleres. Por lo tanto, son mecanismos moi sofisticados, mecanismos culturais, para a xestión das tensións sociais e das tensións dentro da propia comunidade e interxéneros. O sea, isto non é unha broma. Isto é fruto de un proceso cultural e social moi, moi profundo. Temos ritos que teñen que ver, bueno, xa falamos da confrontación, falamos dos parodísticos, os ritos de caos. Estas datas que supoñen o final dun ciclo e o comezo do outro, sempre, dende un punto de vista, digamos, simbólico, mítico, é a destrucción da orde anterior para o establecemento da nova orde, non? Sería o concepto marxista da revolución, pero levado á práctica simbólica, non, destas festas. Entón, ese final, ese caos final, hai que escenificalo para que despois se produza a nova orde. Porque senón non hai diferencia. Se sempre igual, como hai nova orde se non hai unha destrucción previa da orde establecida? Hai que escenificar o caos. E iso faise cos ritos de caos, da escenificación do caos, que consiste en que de repente na aldea empezan a chegar seres que non sabes de onde saen, que veñen do inhabitado, do non social, do mundo non social, moven as cousas, como fan, por exemplo, os caretos, tiran xa leña, entran nas casas, roubanche carros, atrancanche, escenifícase ese caos. Que é o que se fai na noite de San Xoán, o que se fai, como decía antes, en algúns lugares, na noite de defuntos, porque a noite de defuntos marcaba o comezo do ano. Hoxe en día, o ano comeza no ciclo de Nadal, pero houve tempos que comezaba tamén no entroido. De feito, San Martiño de Dumio censura, que no seu Correcciones Rusticorum censura que a xente celebre o comezo do ano en xaneiro, porque el di que hai que celebrarlo en marzo, coincidindo coa chegada da primavera. É dicir, o entroido. ¿No? Sí. E, bueno, temos ritos de travestismo que teñen que ver tamén co acatarse, co poder saltarse as normas algunha vez, que nos deixen saltarnos as normas, ¿no? Porque a norma constriñe. Isto, o sea, sempre hai esa loita, ¿no? Entre a propia natureza humana máis visceral, máis impulsiva, e a cultura que te limita, a sociedade que limita, obviamente, o teu comportamento en aras da vida en sociedade, non? Isto estudou Freud no seu día, o Eros e Tánatos, a loita sempre, non? Entre unha cousa e outra. Pero temos que ter espitas, temos que ter válvulas de escape, temos que ter a posibilidade, nalgún momento, se non podemos cambiar a nosa vida, polo menos cambiarnos nós nalgún momento concreto para liberarse e ser outra cousa, non? E dar saída a todo eso. E logo, por suposto, como celebración que é a festa, a diversión, claro, e os momentos para a socialización, e os ritos de comensalidade, que son moi importantes.
Comer é algo máis que nutrirse. É un acto cultural. A gastronomía é un dos elementos identitarios máis significativos dun pobo e do seu patrimonio inmaterial. Non todos comemos o mesmo en todos os sitios do mundo. De feito, comemos moi poucas cousas das que poderíamos comer. E iso que eleximos para comer, como comemos, como cociñamos, en que momento facemos, ten que ver coa nosa identidade. Entón, comer, compartir comida, crea comunidade. Que fai no Entroido? As familias convidan os seus familiares. O sábado vas comer a unha casa, o domingo vas comer a outra, o luns a outra, o domingo a outra, como se echa unha familia extendida, tens que empezar as paparotas pois semanas antes, non? Creas vínculos, socializas, te relacionaste, compartes, redistribuyes. A cuestación, os banquetes comunais, sirven para a redistribución tamén de alimentos. Cando os veciños dunha aldea, cando unha ronda acaban comendo todos xuntos, ese banquete comunal sirve para tecer lazos. Aparte de ser un momento de celebración. Todo importante da nosa vida celebrámoslo con un banquete. Sempre. Claro. Sempre. E cando queremos levar a cabo un negocio, a cousa é difícil, vamos a comer ou vamos a cear, porque eso facilita a negociación. Entón, os ritos de comensalidade dentro da familia, entre as comunidades e dentro da propia comunidade, os banquetes, son un dos elementos máis importantes tamén do Entroido. Din por aquí di miña nai que de pequena saían a facer trasnadas ás parroquias lindantes coa intención de que o Entroido non quedara na súa aldea, como se fose algo malo. Sí, porque isto ten que ver cos monecos. Isto síguese facendo en moitos lugares, non? O martes pola noite, fano, por exemplo, en Manzaneda, nas aldeas de Manzaneda, por citar un dos moitos lugares, non? Fanse eses monecos que se chaman entrudio e hai que deixarlos na parroquia, na aldea de al lado. A veces acompañados de versos, outras non. Pero ti tens que intentar que non cho deixen. Tens que collelo e devolverlo. Porque se amanece, non? O mércores de cinza con moneco na tua aldea, atópalo pola mañá, tens que quedar con el todo o ano. E iso é un insulto, é unha ofensa. Despois vanche estar todo o ano, quedache descontruido, porque ese entruido, ese moneco, representa todo o malo que botamos fora, que esconxuramos. Entón está cargado de negatividade e unha ofensa. Ao final, metiches meu moneco e conseguiches facerme isto. Pero outro moneco, para chamarlle, non? Entruidos, lardeiros, lardeiras, mecos, como lle queramos chamar. Outros, en cambio, representan o positivo que chega. Porque nós somos galegos, non? E galegas todo é relativo. Pode ser o malo que expulsas, por eso se queima, por eso se enterra. É o final do ciclo, hai que queimarlo, hai que enterralo. En unha miña zona, por exemplo, no San Xoán sempre facíamos un moneco se queimaba na fogueira. Representaba o malo do final dese ciclo. Pero outros monecos representan o bo e se levan en procesión. Obviamente, o Santo Entroido e a Santa Entroida dos Reis de Covelo non é algo negativo. Levas en procesión. Ofrécenselle lacóns, ofrécenselle viandas que logo son subastadas, non? Hai as puxas ali na porta da igrexa como se foran un santo. Representan algo positivo. Cando en determinadas zonas de Galicia, pues, en Ribadavia, pois unha parella recén casada levaba un ano e non tiña fillos, deixábanlle un moneco de Entroido, destos que chamo itifálicos, porque, falando claro, levan, digamos, un carallo feito pois, con unha espiga. Sempre os monecos son satíricos. Cando se representa o home, faise forma exagerada, cos xenitais caricaturizados, e cando as mulleres igual. Pois ese Entroido se consideraba algo positivo, xenerador da fertilidade, se lle deixaba, non? Ou cando ves toda unha comunidade paseando hasta os límites da súa aldea un carro con un ídolo itifálico, como é, por exemplo, o Meco das Teixugueiras. Non, chegan ao alto do monte onde está a fronteira e non pasan. Volven. Recorren toda a aldea, resacralizan, levan en procesión un moneco que se entende que, por eso leva esa representación fálica, que é algo regenerativo, non? Entón, non todos significan o mesmo. E iso que conta pois, a compañeira que preguntaba ten que ver con eses entroidos que forman parte dos ritos de confrontación entre as comunidades e que representan o negativo
que se abandona unha vez que acaba o ciclo e o proceso regenerativo. Temos outros que son os lardeiros e as lardeiras que forman parte dos xogos das loitas entre sexos, non? Tamén, por exemplo. Sí, sí, sí. Entrando así no último bloque, a mí gustaríame, vamos a tocar aquí dous exemplos entroidos. Primeiro, que xa falabas antes, non? Das máscaras e Manzaneda, un entroido que eu recomendo moito, xa coñecín hai uns anos este sábado seguramente estemos por ali, pero ti sempre falas que é o que fan que é posiblemente único en Europa, non? Entón, para que non o coñeza, pois debullalo un pouquiño máis. Vale. É importante, eu quero destacar dúas cousas. Unha, primeiro, a importancia dun entroido non se debe a que sexa algo único, senón a que o rito permanezca, este vivo, sexa participativo, porque se non é participativo, se non ten todas estas funcións que acabamos de falar, se non é un feito social total que abrangue aspectos xurídicos, económicos, de normatividade, relixiosos, non católicos para min, pero si relixiosos, espirituais, senón é un rito vivo, é unha performance, é unha posta en escena no sentido de que é unha recreación, é un espectáculo. Entón xa non é un rito vivo. Entón, o importante non é que sexa totalmente diferente e único, que é algo tamén comprensible en que toda a xente quere que o seu sexa único porque pensa que eso lle dá máis valor. Se todos foran únicos, sería unha colección de anécdotas, de ocurrencias. O importante é que forman parte dun corpus, forman parte dun sistema, sabes? Dun sistema ideolóxico, e iso que lle dá potencia ao entroido, o que lle dá esa forza, ¿no? Entender que forma parte de algo moi grande e moi antigo e moi potente, non? Pero, e logo, todos os entroidos teñen o mesmo valor, porque para a xente son importantes e son representativos. Dá igual se tes unha máscara maravillosa ou non, porque a clave, o fundamental do entroido é ir correr o entroido, é a coestación, é ir salir polas casas. Na miña parroquia non tiñamos unha máscara representativa, un personaxe, non había boteiros, nin felos, nin había cousas similares, chamámonos mascaritas. Collías roupas bellas, calquera cousa, trapo, cartón, pero facías o rito. Íbamos de casa en casa, pedindo a coestación ou a merenda, había teatrillos, había oficios e todo eso. O importante é o rito. Digo porque a veces, cando falas dun entroido, hai xente que o interpreta como que lle das máis valor a ese que a outro. Non se trata deso. Non se trata deso. Todos teñen o mesmo valor, todos son igualmente respetables, sempre que se manteñan vivos como festa participativa, e non é moito mellor un entroido porque teñe unha máscara fascinante que outro que non teñe unha máscara fascinante, pero igual ten unha riqueza ritualística increíble e hai moitas componentes a ter en conta. Dito isto, isto non quita para que haxa determinados entroidos no noso país que teñan características, particularidades que os fan únicos porque non atopamos paralelos ou que se saen un pouco do habitual, non? Non digo do normal, porque o concepto de normal depende de cada contexto cultural. E un deles é este de Manzaneda, que comparte rito con Mormentelos, con aldea de Vilariño de Conso e con outra de Viana do Bolo, porque eso é algo que hai que entender. Os concellos é unha realidade reciente, non ten que ver a cultura, estes ritos existían antes dos concellos e antes das provincias. Entón, que si os de Ourense, que si os de Lugo, que si os de tal concello. Entendamos isto como vivía a xente, que podía ter máis relación con unha parroquia que hoxe en día é de outro concello que co propio concello, con parroquias do seu propio concello hoxe en día. Non? Entón, existen danzas no entroido. Isto é importante. Non están apenas estudadas. Digo danzas porque cando se baila de forma ritualizada, pautada e reglada é unha danza. Máis alá de que estés facendo unha muñeira ou unha jota. Non é o que bailas, senón como se baila e o contexto. Entón, de feito, moitas veces as madamas, galáns, ¿no? Damas, estes personaxes típicos dos entroidos, que existen tamén en toda a Península Ibérica, son os responsables de executar as danzas. Os de branco, tamén, non? Os de bonito, digamos. E nos ritos de coestación, isto xa o recolleu no seu día Nicolás Tenorio, cando estudou o entroido de Cotobade da súa parroquia, nas momadas, nesas comitivas que iban de casa en casa,
había uns encargados de bailar coa xente, que eran os de Bonito. Bueno, pois máis alá das danzas, temos en Manzaneda e estas dúas aldeas limítrofes un fenómeno único que é unha danza rotacional. Son danzantes xiróvagos, é dicir, executan un rito no que a máscara, que como se chama, este oficiante, vai diante do folión, o folión é a comitiva de veciños tocando bombos e tocando eixadas, tocando metais, a forza esconxuradora do bombo, do sonido do bombo, coas cornas do monte e o poder do metal, van executando o seu toque característico, que é a voz de cada comunidade, e eles van como se fose, ¿no?, tirando, ¿no?, de esa comitiva de casa en casa, bailando polas casas e executando esa danza na que xiran sobre o seu propio eixo, con mans extendidas ao ceo, e é algo fascinante, é algo hipnótico, é algo que incita o trance, a participar no folión e o seu propio comportamento, o propio ritmo, ¿no?, a propia execución, e que para min, nunha interpretación que eu fago a través, ¿no?, da comparación con outras danzas de carácter rotacional e circulares que existen noutros contextos culturais, ten que ver precisamente co significado do entroido. Se non se entende o significado do entroido, non podes entender o significado da danza. É unha danza rotacional que ten como fin a rexeneración. Por eso eu digo que son as máscaras que fan xirar o mundo, que reactivan o mundo. E isto é unha idea moi antigua que está presente en moitas estruturas mitolóxicas. De feito, Shiva crea o mundo cunha danza cósmica. Crea e destruye o mundo cunha danza, non? E é algo, como digo, único. Eu só coñezo, salvando as distancias dos significados, pero a nivel estético, os danzantes xiróvagos, non? Os derviches que son sufís. O sufismo é a corriente mística do Islam, e hai unhas confrarías de monxes, neste caso, na zona de Konya, en Turquía, perto do Kurdistán, precisamente, que executan unha danza que ten que ver coa activación da baraca. Eles teñen o seu significado para esa danza, non digo que sexa o mesmo, digo que estéticamente se parece esa danza que le fan dos planetas, porque xiran sobre si mesmos, co que fan as máscaras de Manzaneda. Bueno, tamén hai derviches no Cairo, outra variante, non? E que eu coñeza, a nivel europeo, non atopo paralelos, non? Donde nestas mascaradas haxa un rito como a danza xiroba, a danza rotacional, non? Chamolle así, a danza rotacional das máscaras xiróvagas de Manzaneda. Din por aquí, os derviches buscan un éxtase e comunión divina. Sí. E a man canaliza a baraca do cosmos. Bueno, non vamos falar ahora de sufismo, non? Pero estéticamente é moi interesante, non? E logo outra figura tamén. E non bailan, danzan. Ah, claro. As máscaras danzan, non están bailando como que danzan, están executando unha danza. Sí, aí na linguaxe tamén importante o matiz, claro. E logo tamén hai unha figura tamén moi importante, no entroido galego, pero que tamén é común con outras figuras na Península Ibérica e tamén noutros lugares do continente europeo, que é a figura do oso, non? Temos aquí o oso de Xande, o oso da Pobra do Brollón, de Salcedo, hai oso tamén, se non me equivoco, en Samede, xa quero dicir, e tamén noutros lugares de Europa. Un pouco que representaría esta figura do oso? Sí, o oso era algo moi habitual nas mascaradas e no entroido, non? Se citaches algúns, había oso en Manzaneda tamén, ten saído algunha vez, recuperaron, non? Hoxe en día, digamos que o máis coñecido é o de Salcedo, na Pobra de Brollón, tamén, hoxe en día, moi coñecido tamén o de Sande, non? Pero, como digo, existe nestas mascaradas. Hai que entender o significado destes animais, non? E entender o significado da estrutura. Porque, cando ti entendes o significado da estrutura, podes cambiar pezas sin que perda o significado do relato. Hai sitios onde non sai un oso, e sai outro animal. Pero, cando analizas o carácter simbólico do oso e dese animal,
daste conta que son o mesmo, son intercambiables. Por exemplo, hai zonas de Europa que aparece unha cigoña. Aquí, fundamentalmente, oso. O oso está moi estudado en todas as mascaradas europeas, non? O oso ten que ver a presenza do oso no entroido é o anuncio do fin do inverno. Está claro, porque é o animal que sai según a fase da lúa pola que se rixe o entroido, según a fase da lúa como el sai da cova e acaba a súa hibernación e anuncia o fin do inverno, a chegada á primavera. Por eso está presente aí, está anunciando, é o símbolo do fin do inverno, da regeneración. Mais alá, alén deso, o oso é un animal que ten unha connotación psicopompa, psicopompo quere decir que guía as almas o máis alá. E isto é algo moi antigo e tamén que está estudado a nivel antropolóxico, pues, de folcloristas franceses, etnógrafos como Gallenet, a moitos outros traballos. Hai que entender que o ciclo da invernía, onde se producen estas mascaradas, é o momento da presenza dos mortos. En moitas culturas da Terra, non vamos decir en todas, porque os universais culturais son moi poucos, pero en moitas culturas da Terra hai un momento do ano en que os mortos están con nós, están presentes. Os mortos, os defuntos, forman parte dos sistemas religiosos de gran parte das culturas humanas. De feito, hai religións que non creen en Deus, senón que se basan na crenza nos ancestros, nos espíritus, non? Entón, hai un momento en que están con nós e logo hai un momento a partir do cal son expulsados e volven ao seu mundo para o próximo ano volver a estar. Normalmente, esa expulsión coincide con unha festa. A veces é unha festa que ten carácter de celebración dos froitos ao final da colleita, por exemplo, en determinadas culturas, noutros ten que ver coa regeneración ou sempre co final dun ciclo. Os mortos, na nosa cultura, están presentes no tempo, no período escuro, no período da invernía. E por que o sabemos? Porque a cultura é explícita. Cando na noite de defuntos din que as ánimas veñen a visitarte, que viñan quentarse a lareira, que se deixaba o lume acceso, que se deixa a mesa sin recoller. Estánche dicindo que é o momento no que están presentes as ánimas. Pero non só ese día, porque durante todo o ciclo dos defuntos e os magostos, en moitos lugares as castañas que quedan para os defuntos, porque están con nós. Os magostos esténdense hasta San Martiño, hasta xa moi avanzado novembro, en outros sitios máis. Por tanto, aí siguen. Entramos no ciclo e escenificámolos emborrallando a cara, e volvendo do bosque, do lugar. Isto explicaba moi ben Mandianes nun dos seus traballos, Loureses, en Antropoloxía dunha parroquia rural. Falaba desto tamén el. Siguen presentes con nós no ciclo de Nadal. Que pasa en Noite Boa? Que se pon un prato para os defuntos. É dicir, están aí durante todo o tempo. Cando acaba o ciclo? No entroido. Ten que haber ritos de expulsión dos mortos. Ou tivo que haber ritos de expulsión dos mortos. Hoxe en día, de forma explícita, non os temos. Pero sí sabemos que unha das funcións do oso, e isto nos levaría a falar algo moi complexo que ten que ver coa circulación do aire, os gases, as vinchas e os alimentos flatulentos, pero é moi complexo para explicar aquí, e sin que soe moi, moi raro, pero hai monografías moi interesantes ao respecto. En todo caso, ten que ver co carácter do oso, a súa vinculación coa lúa, a lúa como lugar de destino das almas, e o oso, en definitiva, por resumilo, é o encargado de facilitar a expulsión das almas. En moitos contextos culturales, entre eles é o noso. Noutros lugares, pois ese oso é sustituído por qué? Por unha cigoña que anuncia a chegada do tempo, a migratoria, e incluso en algúns lugares que aparece no entroido? A serpe, que é a que saí da hibernación. Entón, son pezas intercambiables porque teñen o mesmo significado e en cada cultura adáptanse. Ou o cervo, que é o animal que muda a ornamenta, animal asociado coa regeneración, coa morte e resurrección propia do propio ciclo natural e solar, non? Que acontece pois cos cambios das estacións, cos solsticios e os equinoccios. Importante no caso de Galicia, pois, por exemplo, que o oso de Salcedo ten un especial protagonismo. O oso normalmente é un ser que aparece por aí no entroido, de forma moitas veces nin anunciado, chegaba, saía, non?
que forma parte da mascarada, como aparecen touros, vacas, équidos, bóvidos e équidos, fundamental en Galicia, hai algunha cabra, noutros lugares das máis as cabras, non? E entón formaba parte de todo as mascaradas, a veces iba acompañado isto que chaman domador, non? Sí. Pero no caso de Salcedo o oso cobra o protagonismo total, non? E non é que vaya domado ou agarrado, senón que leva servidores. E o abrazo do oso, tocar o oso, emborrallarte de alguna maneira, pode significar, por unha parte, esa bendición, ¿no? do oso que representa ao fin do inverno e a regeneración, e por outra parte poder representar precisamente esa transformación, esa canalización das almas escura cara ao máis alá, como unha forma de escenificar como oso esa propia das almas e as reconduce cara ao alén, ¿no? Isto é unha interpretación, digamos, hermenéutica, ¿no? Xa. Bueno, xa entrando xa nas últimas dúas preguntas, e comentar que se alguén quere deixar algunha pregunta, pois podemos meter un par delas. Eu quería preguntarche, eu sei que isto é unha pregunta moi complexa, a ver se a podemos resumir o máximo posible, e si podemos intuir, saber ou ter unha idea de cal sería a orixe destas máscaras, non? Claro, moitas veces, cando se falan de entroides concretos, hai sentencias moi categóricas, non, estes son os recaudadores impostos, estes serán non sei que, pero claro, creo que vai moito máis alá deso, entón, podemos ter unha idea de onde poderían vir? Mira, isto ten que ver co que comentamos antes, primeiro, a necesidade da creación da identidade propia. Moitas veces a creación de identidade faise a través dun proceso que chamamos de alteridade, por oposición. Pois o noso non ten nada que ver porque é diferente. Entón, frente ao mesmo fenómeno, todo o mundo dá explicacións locais e diferentes, porque consideran que eso é importante para sentirse único, cando eu creo que o importante é precisamente formar parte desa colectividade, non? De esa cosmovisión que nos transmite esa antigüidade do rito. Isto é como se, volvemos ao exemplo do cristianismo, eu digo que o San Martiño da miña parroquia non ten nada que ver co San Martiño de outra parroquia, e que o meu San Martiño era un home que vivía no bosque e baixaba a vender carbón, e no outro lado din que era un paragüeiro, e no outro sitio din que era un tío que expulsou os moros ou que expulsou os franceses, non? Eso é o que pasa no entroido. Por exemplo, en Bulgaria, zonas de centro de Europa, bueno, máis da zona cara oriente, moitos destes personaxes que fan o mesmo que nós, que son confradías de mozos solteiros en orixe, que teñen os mesmos comportamentos, dice que era xente que se disfrazou para expulsar os otomanos. Aquí é un cobrador de impostos. Por exemplo, unha da teoría. Vamos a ver, un cobrador de imposto que fai o mesmo que outro en Escandinavia. Iban a cobrar impostos hasta Escandinavia. Tens que ir así disfrazado. Noutros que é o que espantaba a caza os señores feudales. E vas con unha máscara de 20 kilos saltando polo monte. Bueno, cada lugar ten a súa explicación única a un fenómeno que é similar e ten unha orixe e un significado similar. Eso, como hai que interpretarlo? Porque entra dentro dos procesos de creación de identidade e eu non teño nada, e para eles son as súas interpretacións, outras son ocurrencias de algún investigador, ¿no? E non teño nada en contra disso. Pero o importante é entender que isto é algo moi antigo. Podemos poñer data? Non podemos poñer data porque é un fenómeno que se foi transmitindo de xeración en xeración, que sufriu, como todo feito cultural, 20.000 transformacións. A cultura nosa non é a mesma hoxe que hai 200 anos, nin que hai 100 anos, nin será a mesma que dentro de 100 anos. Hai capas e capas e influencias e iso vai transformando a festa. Hai aportes medievais, por suposto. Hai ritos que teñen que ver coa teatralidade que sabemos que se incorporan na Idade Media. Hai influencia ao cristianismo? Claro, hai influencia ao cristianismo porque limitaron e te condicionan que tes que acabar o martes gordo. Bueno, ainda que algún siguen hasta o domingo de piñata. Isto ven polas normas que impón o cristianismo, non? Fai que eso quere decir que o rito sexa cristiano? Non, para mí non. A orixe
O importante é a cerna. Que hai detrás destas mascaradas? Hai un intento ritualizado que ten que ver cunha cosmovisión e, polo tanto, ten que ver con un esquema mítico. Rito e mito é importante explicar man da man. Os ritos sirven para anovar, traer o presente, recordar os mitos. Poñamos outra vez un exemplo que entenda a xente. A Eucaristía é un rito que conmemora o mito da última cea. O bautismo é un rito que conmemora o mito do bautismo por inmersión de Jesús e, a través da auga purificadora, o renacemento e borrar o renacemento a fe e borrar os pecados. Rito e mito van da man. Temos o rito, perdimos o mito. Podemos interpretar estruturas do mito. Quedan cousas aí que poden comentar. Pero o importante é entender iso. ¿No? E, por suposto, vai habendo transformacións. Cando digo que isto é importante, que isto ten que ver con un rito de expulsión do inverno, de regeneración do tecido social e natural, que estas mascaradas, como así son interpretadas en gran parte de Europa por os antropólogos, teñen que ver precisamente con ritos de expulsión do inverno. Non só do inverno, do frío, das tebras, de todo aquilo que mantén a terra e a comunidade como ente social morto. Para min está claro. E iso, o último, é a mascarada. E non poden ser cristianos porque o cristianismo sistemáticamente intentou prohibilos, polo tanto, non se vía identificado. Isto como se decimos, o caldo é americano. Por que? Home, porque ten pataca. Pero que a pataca igual ya puxeron despois, sabes? É que o caldo, sabes? Igual xa se facían nos caldeiros de bronce na idade do ferro. A empanada é americana. Por que? Home, porque se a faz de millo, non, pero que a empanada xa está representada no románico galego. Pois isto o mesmo. Eu leoche un texto para que vexa a xente de que estamos falando. Século VII. San Isidoro de Sevilla. E di, falando da xente das celebracións que se facían en febreiro. E di que aparecen polas rúas xente, obviamente censurando este comportamento, que vai disfrazada polas rúas en bandos de entroido e travestidos e vestidos de animais. E di literalmente, adquiriendo monstruosas, e vou non ler porque o teño aquí, porque obviamente memoria non sei, adquiriendo monstruosas apariencias, se disfrazan a modo de fieras, otros toman aspecto mujeril, afeminando el suyo masculino, hacen griterío y danzan, y con torpe iniquidad se unen los de uno y otro sexo formando cuadrilla, y la turba de depauperados espíritus se excita con el vino. Século VII. San Isidoro de Sevilla está describindo o entroido e condenando sistemáticamente. Polo tanto, non pode ser a súa orixe, non pode ser cristiano. Agora, se ti lle chamas entroido a eses 3 días ou 4 que se miden polo calendario cristiano e se condiciona aí como entrada a Cuaresma, pois tamén o discutiríamos, porque non son só eses 4 días, senón que é un proceso moito máis largo e empeza antes. Dito isto, para min o entroido é algo, obviamente, precristiano, que ven da prehistoria. Decir da prehistoria é falar do 90 e pico % a nosa existencia, é como non decir nada, pero si é decir moito. Que é común en moitos contextos europeos. Por lo tanto, non podemos decir, no, isto era orixe romano, porque os romanos eran indoeuropeos, como os xermanos, como os célticos, e compartían moitas cousas, non? E, de feito, existen estas mesmas mascaradas en contextos, países de orixe cultural que non foron romanizados. Para min é un rito moi antigo, como mínimo nace na época neolítica, porque no neolítico aparece a agricultura e estos son ritos, hai ritos agrarios explícitos de regeneración. Cando o volante do entroido ribeirao pasa polas hortas e polos navais para que medren os nabos, é un rito de fertilidade. Eso ten que ver cunha sociedade agraria. Cando aparece a vaca, a cabra, o touro ou o boi, ten que ver cunha sociedade agrogandeira. Por tanto, eso nace no neolítico. Quer decir que non hai incluso sustratos ou componentes que podan vir do paleolítico? Non o sei, podería ser. O paleolítico e o neolítico hai un cambio
ideolóxico moi forte. Pero, dende logo, que a súa orixe, a cerna destas prácticas, para min, é de carácter, para min, moitísimos investigadores e antropólogos, é de orixe prehistórico e nace, como mínimo, en sociedades agrarias, dende logo. Porque, ademais de todas estas prácticas rituais explícitas de regeneración da terra que non teñen nada que ver co cristianismo, a parte das prohibicións sistemáticas que o cristianismo fixo desta celebración, hai o análisis das estruturas mitolóxicas. E cando nos entroidos de toda Europa aparecen algúns oficiantes que son máscaras que fan referencia a antigas deidades e seres míticos, máis claro non pode ser. O sea, cando nas mascaradas de Eslovenia aparece o Curen, que é como se dixéramos nós, pois non sei, o Caliqueiro, ou o Boteiro, o Curen é unha deidade eslovena. Cando nas mascaradas austriacas aparece a Perch ou a Perchen, é unha deidade europea, destes povos xermánicos, que ten que ver coa nosa vella. Cando no carnaval de moitos lugares da Península Ibérica e cando no entroido galego aparece a vella, non cando aparecen vellos e vellas, senón cando aparece a vella, que fai o rito do parto, que vai fiando esa vella, esa viella asturiana, esa vieja de enero, esa vijanera, ten que ver con un ser mítico que é reminiscencia dunha deidade. Cando nos Alpes aparece o Krampus é o fillo da deusa xermana Hel. O sea, está claro que no entroido hai restos dunha estrutura mítica que remite a deidades precristianas. Entón, non entendo o debate. Só entendo cando exclusivamente definimos o entroido en base a unha festa de despedida previa a Coresma marcada polo calendario cristiano. Pero eso para min é moi reduccionista. Claro. Din por aquí, eu estive en Cracovia fai pouco e teño un entroido igualiño galego. Din por aquí tamén, se tiras ben a buxaina entra en comunión divina. Como? Din por aquí, se tiras ben a buxaina entra en comunión divina. Pois podería ser, non? É unha danza rotacional a da buxaina tamén. Pero ten en conta unha cousa, cando se tira a buxaina? A ver, cando se tira? Xa. Polo San Martiño trompos o camiño, cando Sí. empeza o ciclo da invernía, o sea, está claro, Sí. é un xogo que ten un período do ano marcado tamén. Sí. Ainda que logo de pequenos usábamos os trompos cando nos daba gana, pero sí que é certo que Sí, sempre aí... toda a vida. Eu lembro de pequeno, había unha serie de xogos que eran periódicos. Cando chegaba o San Martiño, trompos o camiño. E empezabas cos trompos. Había o período das canicas, xogabas o pincho. Bueno, hoxe en día, claro, o pincho son unha especie de armas blancas carcelarias coas que ibas a clase. Hoxe en día xa te expulsan, non? Pero xogábamos o pincho, non? E os trompos empezaban nesa época. Claro. E xa para rematar, e isto non creo que se me entenda despois como unha apoloxía de hora de recuperar máis máscaras, entón ni son ni nada, pero con todo, ti pensas que a nivel europeo no territorio galego conservamos a maior cantidade, digamos, de ritos e máscaras asociados a esta época? Porque sempre se fala moito deso e tal. Claro, eu non teño un coñecemento xeral a nivel europeo, pero non en concreto de territorios. Entón non sei se xa é eso algo que se di pois para vender máis ou que non é real ou... Non, para min, home, non teño o dato estadístico 100%, non? Pero polo que eu coñezo de todas as mascaradas da Península Ibérica e de Europa, para min casi o 100% que o entroido galego é o máis rico e diverso en formas e en expresións tanto formais, non, como de fondo, non, de prácticas de rito. Que quero dicir? Por exemplo, en Bulgaria hai moitísimas mascaradas en moitos lugares, pero sempre se fala do kukeri. É o mesmo nome, cambian a forma, pero utilizan o mesmo termo, non? E máis ou menos son similares. Noutros lugares de Europa, moi famosas, incluso declaradas Patrimonio da Humanidade,
estas mascaradas son un mero espectáculo, unha parada, un desfile en grandes ciudades europeas. Falou de zonas de Alemania, donde existía entroidos moi interesantes, por exemplo, en Colonia, donde había as regueifas, donde se representaba a un falando no dialecto desta zona de Alemania como un máis de clase baixa e un noble, se facían os ritos parodísticos, estiven en museos por Alemania vendo os grupos, xa están totalmente organizados, son como hermandades, e saen carrozas e é un desfile, non? Perdeuse, digamos, o rito como algo vivo. E en Galicia consérvase o rito como algo vivo, consérvase en multitud de lugares, aínda que, sobre todo nos anos 60, 70, se perdeu moito, pues pola migración, o cambio da sociedade rural, porque marchaban os mozos e as mozas que eran as responsables de facelo, porque en zonas de costa sempre son máis permeables a outros cambios culturais, pero aquí conservamos unha diversidade estética brutal, unha diversidade de ritos impresionante, de comportamentos, e moi vivo. Entón, eu creo que, sin lugar a dúbidas, sin lugar a dúbidas, para min, é o máis rico e diverso. Eso fala da profundidade da nosa cultura, do importante que é para nós a permanencia destos comportamentos, destas cosmovisión e destas prácticas rituais, e, como non, tamén a necesidade de conservalo, porque conseguimos conservalo hasta aquí. Noutros lugares de Europa son referencias etnográficas en libros de finais do XIX e comenzos do século XX. Aquí está vivo con toda esa diversidade. Para min o importante é entender o valor que ten, porque se ti non entendes o valor do que estás facendo, entón podemos acabar perdendo, non, o significado e a función, e cando xa non ten función, cando xa non sirve, acabase perdendo. Pero, se me permites facer un apunte, sí. Malia ter o entroido máis diverso e máis rico de Europa, na miña opinión, é dos máis descoñecidos. E iso non é culpa dos demais, iso é culpa nosa. Descoñecido non digo que veñan aquí millóns de persoas, non me interesa eso, pero que se coñeza o valor cultural deste fenómeno, que se coñeza a nosa cultura. Non? Sí. É moi significativo cando veu este reporteiro de National Geographic a Europa facer un monográfico que está publicado na revista National Geographic hai uns anos sobre as mascaradas e os entroidos, mascaradas de inverno en Europa, que saen Careto, sai norte de Portugal, sai Zamora, sai Cantabria, sai Navarra, sai toda Europa, e non sai unha máscara galega. Non existe. Cando falas de carnaval, carnaval, digamos, é a versión, eu utilizo o termo carnaval para falar, digamos, da versión urbanizada, desacralizada e máis lúdica do entroido. Pero, para que a xente entenda, falamos de carnavales na Península Ibérica, moita xente non coñece o que hai aquí. Coñecen o de Cádiz, que son murgas, que existían en Pontevedra, en Marín e no Morrazo xa hai 200 anos. Sabes? Coñecen o de Canarias, non coñecen o de Lanzarote, non coñecen os buches de Lanzarote, os diablos de Teguise, que son mascaradas de verdad, non? Pero o noso non se coñece. E temos que facer un traballo de divulgación, de creación, de produción de materiais culturais para que eso se coñeza. E abrir en outros idiomas. Eu podo ir a Bulgaria e comprarme un libro do entroido en inglés, porque eu non falo búlgaro e non entendo o cirílico, non? Pero teño produción. Ou de Navarra, eu teño libros escritos en euskera e en español. Euskera non entendo. Pero a nosa produción científica sobre o entroido é mínima. O sea, deberíamos ter centos e centos de libros sobre o entroido. E é, a nivel generalístico, moi poucos. Logo hai algúns libros locais. Pero ao que tería que ser, teríamos que ter miles de libros e artigos sobre entroido. E escritos en todos os idiomas para poder ensinar a potencia cultural que temos e o valor. Porque para entender as mascaradas, cando lees traballos en inglés ou en francés ou en outros idiomas, ves que moitas veces están facendo interpretacións faltándolle unha peza fundamental do puzzle que é Galicia. Claro. E cousas que falan de referencias etnográficas antiguas, aquí están vivas, poderás observar. Entón, ves, están deducindo cousas, digo, pero se isto podes preguntar aquí nunha aldea, vanche decir o que para que é, porque non se coñece.
No. E Sí, es sí, da cultura e da divulgación científica sobre a nosa historia e sobre a nosa cultura. sí, sí, sí. E din por aquí e é así, é o que comentas ti, e non só de Entroido, o sea, de moitísimas outras. Claro, a nivel arqueolóxico, a nivel histórico, Sí, sí, por exemplo. sí, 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 sí. Pois con esta reflexión tan interesante, eu creo que podemos poñer fin aquí porque levamos pouco máis de 1 hora e 20. Antes de que marchedes, comentar que Rafa vai volver a estar en 2 semanas para presentarnos as xornadas en Entroido que organizan dende a Sociedade Antropolóxica Galega, eh, que son unhas xornadas que organizan presencialmente en Pontevedra, que vamos a coñecer tamén aquí, nun pequeno directiño. E con isto, nada, eso, agradecerte novamente a túa presenza, tamén todo, sigue ainda moitísima xente conectada, pero eu creo que para facelo sobre todo dinámico e ameno, podemos poñerlle fin aquí, porque se fose por min, continuaríamos ata as 12 da noite e nada, eso, agradecerte que estiveras unha vez máis aquí. Nada, a vos por este traballo de divulgación, non só de Entroido, senón da nosa cultura, e espero que, bueno, que poda, non, achegar un graniño, un gran de area ou de trigo, de millo miúdo, ao coñecemento e a valoración do noso Entroido. Bueno, anuncio que se hai xente que da zona, pois eu o sábado que ven a noite estarei en Quiroga tamén falando nunha conferencia sobre o Entroido, pois se hai xente por ali, por Courel ou a zona, pois se se achegan será un placer seguir falando desto tan serio e importante con todos os que queran. Dito queda, e tamén recomendar nas redes sociais todas estas pílulas que estades publicando para entender un poquinho máis o Sí, Entroido. sí, estamos publicando nas redes de Aborígene e Antropoloxía, que é a empresa na que eu traballo, da Antropoloxía, pequenas píldoras, tanto en Instagram como en Facebook, bueno, lanzando así unhas mensaxes de significados, non, destes ritos do Entroido, bueno, un pequeno manual así breve dos seus significados ou posibles significados. Pois nada máis, deixámoste marchar, vou continuar 2 minutiños máis para falar da conversa de mañá e nada, seguimos en contacto e eso, novamente, graciñas. Nada, boa noite, grazas a vos e viva Entroido. Veña, viva, chao.